A iniciativa dos mariscadores de Noia, Pla de Mar, convocou a protesta desenvolvida esta mañá na Alameda noiesa para demandar á Xunta medidas de apoio ao sector ante a perda de produtividade da ría. Os bancos marisqueiros teñen a produción máis baixa da súa historia, que o consumo de peixe sigue descendendo a nivel global. Vémonos nun momento no que cando hai crisis ambientais que morre o marisco, pois o sector do mar vese desamparado máis alá das promesas que son titulares, pero que non se fan efectivos nos mariscadores, que ven como do que depende o seu medio de vida durante todo un ano, pois cae por completo, con campañas marisqueiras que se teñen que suspender ou que non generan ninguna cuarta parte dos ingresos que estuveron generando ao largo da súa vida, e isto, por suposto, tamén ten un impacto nos pueblos, como é no caso de Noia, que o marisco pois era unha época na que traía riqueza a todo o que é a población, e así ocurre pois ao largo de todas as rías galegas, non? Entre outras demandas destacan a necesidade dun plan integral de saneamento das rías ou o protocolo de baleirado dos encoros. Aquí estáse sentindo moito porque o marisqueo de Noia é moi importante históricamente, ca maior produción de berberecho e de maior calidad do mundo. E este ano temos unha campaña no que o marisco é moi bo, pero é escaso, non? Entonces, necesitamos que se siga traballando no saneamento das rías, necesitamos que se siga traballando no regulamento dos embalses, dos encoros, e necesitamos tamén moitísimo que se protexa e se coide do sector do mar, do sector marisqueiro da pé, pero tamén da flote. Aínda que a data non favoreceu a afluencia, posto que o colectivo da flote se atopaba a traballar, quixeron aproveitar a presenza do Goberno galego na localidade noiesa para visibilizar as súas reclamacións.